Descanso no campo sintético entre Luc e San Simón. Atención, no campo sintético, o próximo partido vai ser a semifinal femenina Shield entre Lorchas e Fillas. Repito, semifinal femenina Shield entre Lorchas e Fillas. Umpires serán Supernova.
Siguiente partido, campo sintético, semifinal femenina Shield, Lonchas contra Fillas, Supernova Empires. Primera semifinal Shield femenina, Lonchas contra Fillas, Empires Supernova.
Final no campo de césped natural entre Estrela e Ourense. Próximo partido, segunda semifinal femenina entre Turonia e Grovias. Umpires, Estrela. Segunda semifinal femenina, Turonia contra Grovias. Umpires, Estrela.
Luis. ¡Uy! Vas, llegas. Que bien. Otra, llega. Cabeza. Pero volver posición, mucho más. Llega Dani. Dani, sumando. ¿Eh? Ya lo sí, es que para calentar eso Vale, Julio. Pase al muy hueso, Pensé que iba a dar con más. Bájame eso. Exhibición. Por quedarme fuerza de menú. Eficiente. Todos unos 8 años. Lo que nos digan. No saben, ¿cuánto tiempo vais a dar oferta? ¡Moli!
umpires para la segunda semifinal femenina, por favor. Estrella umpires, la segunda semifinal femenina, que arranca ahora mismo. Yo ya fui. Descanso no campo de césped sintético no partido entre as Dorchas e as Fillas. Siguiente semifinal, Luz contra Lavandeiras. Umpires, Lume. Repito, segunda semifinal, Shield femenina, Luz contra Lavandeiras. Umpires, Lume.
aquí ya! ¡Ey! ¡Lu! De verdad, lo hablamos, Lu. ¡Bajando! ¿Qué quieres, María?
descanso no campo de césped natural no partido entre Turonio e Grovias. Siguiente partido, cuarto de final 1, Gaels a Oriense. Repito, cuartos de final 1, Gaels a Oriense.
Final de partido no campo de césped sintético entre Fillas e Lorchas. Siguiente partido, Luz contra Lavandeiras. Luz contra Lavandeiras. Umpire, Lume de Beltane. Caporela. Alex. Estaba mal yo. ¡No tires, turna! Ahí atrás.
Ah, mira, aquí. Finalizado partido entre Turonio e Grovias. Siguiente partido. Cuartos de final 1. Gaels contra Orense. Estrella femenino a País. Repito, cuartos de final 1. Gaels contra Orense. Estrella femenino a País. Pases fáciles, con calma, Vamos, Gael, va. Vamos, señores, va. Sí. Sí. Go. Marcas, marcas, marcas. Go. Tiro. Calma, calma.
descanso no campo de césped sintético no partido en reloj de lavandeiras. Siguiente partido, semifinal Chip masculina, estibadores contra Lorchos. Repito, semifinal Chip masculina, estibadores contra Lorchos.
Vamos. Va a resolver Diego.
Lucas! Solo! ¡Ay, mierda! Joder, tranquilo, Ángel. ¡Un apoyo! Vale. ¡Un apoyo, ¡Tranquilo! ¡Tranquilo! Finalizado no campo sintético o partido entre Luz e Lavandeiras.
Siguiente partido, semifinal Shield masculina, Estibadores contra Lorchos. Fillos, Ampares. Repito, Estibadores contra Lorchos. Fillos, Ampares. Campo de fútbol de césped natural. Cuartos de final 2. Turonia contra Gaels. Grovias, Ampais. Repito, cuartos de final 2. Campo de césped natural. Turonia, Gaels. Grovias, Ampais.
é muito disso. Descansa un nuevo campo de césped sintético entre Esquilavadores en Ocho. Siguiente partido, Lumen del Tane contra Supernova.
Descanso no campo de césped natural no partido entre Turonia e Gaels. Siguiente partido, semifinal U masculino. Fillos contra Queltoy. Repito, semifinal U masculina. Fillos contra Queltoy. Siguiente partido, césped natural.
Ángel, por favor. Mira, Anita. Final do partido de Estigadores contra Lorchos. Seguinte partido no campo de césped sintético, Lume de Beltane contra Supernova. Ampere, Estigadores. ¡Alex! ¡Arriba! Tío, por favor. Chicos, van 5 minutos. Estoy solo seguido aquí. Duronia, 5 puntos. Gael, 7. 5-7, ¡A gol! ¡A gol! ¡A gol! Van 5 minutos. Venga, va, sigue. Yo no tengo marca ahora. Cuida espalda, Pablo, cuida espalda. Ahí estoy. Por favor. ¡Vamos, Atento.
Boas tardes. Estamos xa na fase final desta Copa Galega de Fútbol Gaélico Ribeira 2025. Temos a primeira semifinal masculina. Agora, nuns minutiños, ás 4 da tarde, está prevista. Vai ser un partido de bastante rivalidade porque vai enfrentar o Keltoi da cidade olívica de Vigo e os fillos de Breogán da cidade de Cristal, da cidade de Herculina, da Coruña. Un derbi que moitas veces acontece na final e que neste caso témolo na semifinal, que realmente, como se adoita dicir, é unha final anticipada. O torneo lévase desenrolando todo o día no complexo da Fieiteira, aquí en Ribeira. Tivemos a presencia das autoridades, temos que agradecer a todos os técnicos do Concello de Deportes, das instalacións que prepararon os dous campos, o de herba artificial e o de natural, cunha marcaxe específica de fútbol gaélico. É un luxo estar aquí. Está sendo unha xornada espectacular de fútbol gaélico con 20 equipos, 10 masculinos, 10 femininos e un calendario que algúns dos que estamos metidos na organización tráenos pola rúa da amargura. Non sei como se di en galego, tráenos de cabeza porque non paramos de correr de un lado para outro e de preparar todo para que a competición transcurra exitosamente como creo que está a acontecer. Xa están os equipos dándose os folgos de última hora. O formato da Copa Galega, que é un formato tipo maratón de partidos continuados, pois é un pouco abafante. Os xogadores teñen partidos pois de 10 minutos por parte. Entón, aínda que o mellor suman ao final da xornada 80, 90, 100 minutos, dependendo, a intensidade dos mesmos é moito maior. Non hai ningún partido que se xogue a retrasar o desenrolo da xogada, a perder un poquinho de tempo, nin nada diso. Vai comezar o partido. Lembrade, para a xente que non estades tan afeitos ao fútbol gaélico, que o gol clásico de fútbol británico, que tamén se mantén no gaélico, vale 3 puntos, e a anotación por riba do longueiro entre postes vale 1 punto. Temos aquí as alineacións. Mais ou menos temos a case todos os xogadores controlados, porque moitos son veteranos deste deporte, xente que xa ten 5 ou 6 anos de historia, aínda que moitos dos que nos escoitades ás veces non coñecedes o fútbol gaélico. Tedes que saber que son 11, 12, para moitos de nós pois son un montón de anos xa seguindo e participando de eventos como este. A Copa Galega é un dos eventos máis bonitos do ano, porque é a maneira de xuntarnos todos. Calculamos aproximadamente unhas 400 persoas só directamente dos equipos. Despois, pois, papás, amigos, todo o que se achega a Fieiteira a pasar calor, que hoxe tocou pasar calor. Xa vedes que está o día espectacular. Pois a árbitra vai ser Maribí Benavides, que vai dar comezo a esta semifinal. E balón que colle Víctor de Fillos de Breogán. Comeza a primeira xogada. Transición rápida, Víctor tira e fora. Cando miramos sempre para as anotacións, pois os árbitros que fan unha X cando é fora, chamanlle white en inglés, que significa amplio, é como que se vai
ampliamente por fora ou por fora, e despois tamén nos anotacións os umpires e os xogadores que nos colaboran na parte de atrás marcando o punto cunha bandeira branca e o verde cunha verde. Ocasión de gol e parada de Javi Cajiao, portero de Fillos in extremis. Era unha ocasión clarísima de gol. 45 a 45 metros é o saque de esquina, saque de Curruncho do fútbol británico. Vou permitirme mandar un mensaxiño á organización para que nos faciliten xa as alineacións dos equipos que van pasando ás fases finais. Seguinte partido no campo de césped sintético, final Shield feminina. Fillas contra Lavandeiras. Moi ben, xa estou con Bosco de novo. Saque de porta, tiro fora, seguimos 0-0, saque corto, de novo para Víctor. Fillos está xogando con pasamán, pero perigoso, poden anotar que el Toi ten opción de tiro a paus, non queren facer tiro a paus, van a gol. No, ao final tiveron que recular, entre comillas, tirar para arriba, pero 1-0. Vexo ben plantado o equipo de Keltoi, de Vigo, está facendo unha presión alta ao saque, e Fillos realmente está tendo problemas para chegar da medio defensa a medio dianteira. Este caso, o saque vai para Dani Bahamonde, neste caso sí que conseguiron. Efectivamente, aí vemos como o porteiro, que é algo característico deste deporte, abandona a posición de portería para subir un pouco e crear un predominio de xente que poida facilitar a transición aos seus compañeiros. Novo tiro de Dani Bahamonde fora. Saque, Fillos ten outra estrategia no saque, está deixando sacar corto o balón, neste caso foi a Ambrosio, xogador de Keltoi, pero gústame moito a estrutura que ten Keltoi no medio do campo. Está facendo 3 xogadores na media punta moi móviles, e os de medio defensa están sumándose tamén. É difícil de defender. Temos aí a Ambrosio de novo, falta clara, vai ser cartón amarelo pola man ao pescozo. Foi un poquinho máis abaixo, creo, que o ombreiro. Vémolo na repetición dos nosos amigos de Imaxenium, que nos dan a imaxe e que están colaborando desde un camión aquí que ten aquí detrás os pobres, en perfectas condicións, unha imaxe maravillosa, un escenario tamén maravilloso. Eu creo que vai ser unha das mellores probablemente retransmisións de fútbol gaélico que podemos gozar nos últimos anos. E que el Toi, que ten oportunidade de irse no marcador, anotando o cartón amarelo. Nas instalacións, pois xa temos as copas aí postas recibindo sol. Punto de que el Toi está xogando mellor, vese no resultado, 0-2. Empeza xa a xuntarse a xente dos diversos equipos e dos diversos campos no campo de arriba, no campo de erva natural, que é este que estamos vendo, da Fieiteira. Falta, como sempre, se lle meten o pé a un xogador que está levantando o balón abaixo, falta polo perigo que supón para os seus dedos. En este caso, balón ao porteiro de Fillos, a Javi Cajiao, que parece que non quere asumir riscos nesta primeira metade. Non sei se a indicación foi que abrirse e gastar un pouco físicamente aos de Vigo, pero se se poñen moi para atrás no marcador, vanse gastar todos. Vale. Hai opción, nada, moi ben, estuvo Macua, falta clarísima. Moi ben Macua, que estaba cubrindo o dianteiro centro e tuvo a velocidade, a rapidez de reaccionar e entrar a ese segundo xogador, que era o que realmente traía o perigo con el.
Estame encantando que el Toy unhas transicións moi rápidas. Ambrosio, fijadevos que é o medio defensa, digamos sería un Busquets do fútbol británico, e aí estaba rematando, está no límite do penalti, que non sei se marcou penalti. O símbolo de penalti para os árbitros en fútbol gaélico é abrir os brazos cara ao lado, separando as mans como en cruz, e non, foi falta nos 13 metros e tiran arriba, punto. Vale? A área é máis pequena, vedelo aí perfectamente pintada hoxe, é máis pequena que a de fútbol 11 ou fútbol inglés, que non lle chamamos así cousas raras porque despois nos din fútbol normal, e o noso tamén é normal. E por favor, que non me saia nada de retransmisión dicindo que xogamos fútbol galaico. Que esa tamén é outra. Vale. Tedesme que permitir que fagamos así algunha tontería, algún comentario, pero necesito quitarme os 3 da competición que levamos, non sei eu cantos partidos, 50 partidos, 40 e pico partidos. Vale, falta, ahora que el Toy ten unha vantaxe que é dun gol, é unha distancia moi grande, e probablemente non van deixar pasar unha xogada. Moi ben a defensa, estálle gañando a partida que el Toy, o equipo vigués, o equipo granate a Fillos, e a transición moi rápida. Neste caso, a defensa de Fillos recuperou perfectamente. Falta, están cortando os contraataques os dous equipos na medida do posible. Anotou un tic, unha nota, e cando hai un agarrón persistente, e a árbitra neste caso avisa de que se produce outra acción similar e cartón amarelo inmediato. Sería como unha amonestación verbal, pero queda registrada. Están abusando do xogo central con Víctor polo medio, Fillos, pero están sendo moi previsibles. Repítese a xogada idéntica, xogada moi previsible, a defensa de Keltoy é quen de botar unha man, xogada de gol e punto. No, foi fora, 0-3, seguimos. Non agardaba o erro, pero baixaron ben 2-3 xogadores do equipo coruñés. Notaré descansancio a pesar da carreira porque estes torneos son, como vos digo, de machaque total. 2-1, eso sí que é unha ocasión de gol. Balón, sale o porteiro para intentar tapar, salva a primeira ocasión, cuidado que poden salvar o gol. No, fixo moi ben, e gol. Gol 6-3, vedes como o 2-1 é moi punitivo no fútbol gaélico, pero o dianteiro tuvo a calma de aproveitar esos 4 botes, bote, 4 pasos, bote, 4 pasos é unha maneira de avanzar 15-20 metros en fútbol gaélico que a xente tende a minimizar, buscan sempre pase longo, co pé, coa man, realmente a xente que domina a posesión, esa xogada tan sencilla que son 4 pasos, bote 4 pasos, pode facerse de oro. Falta clara na frontal, parece que pode ser un punto. Mancouse o xogador lalinense, ex xogador de Herdeiros de Dais, equipo que agardamos ver pronto de novo na competición outra vez, e pode precisar cambio. Creo que vai haber troco, porque Daniel Santalla creo que non pode continuar. Non parecía unha falta tan forte, pero a veces pois un manotazo, que aquí ao final o que se leva son manotazos, pois un manotazo na boca do estómago pois pode facer, creo que pode seguir ou cambiar ou non.
creo que pode seguir, é unha ledicia que poda seguir, Dani Santalla, que é un gran xogador, que desconectou un tempiño do fútbol gaélico e que para min, que lle teño moito aprecio porque moi bo chaval, é un gusto volvelo ver xogar e a ver se fai algunha xogadiña para que se vaya contento. É unha 6, pero é que o resultado non reflicte claramente o que está pasando no campo. Fillos de Breogán ten varias baixas por lesión, está baixando un pouquiño o rendemento ao final desta segunda parte da Liga, nesta Copa, pero chega un punto xusto antes do remate da primeira metade, 2-6, imos ao descanso. Descanso na primeira semifinal senior masculina no campo de césped natural entre Fillos e Quezoi. Seguinte partido, semifinal 2, masculina no campo de césped natural entre Estrela e Turonia.
ese agarrón mantido sí que separa. Corta a xogada claramente e ademais é unha distancia de anotación. Vai tirar de novo Víctor, que parece que é o encargado das faltas, polo menos nesa dirección. Punto. 4-7. 4-7. Acaba de facer unha anotación Fillos de Breogán. Keltoy ahora a alongar as posesións. Vale, non o fútbol gaélico neste formato sobre todo é ataque, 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 pero ahora Keltoy veredes que mete un pouquiño de freno, uns pases horizontais de tal maneira que pasen os minutos, porque os partidos estos son moi curtos, calquera diferencia fai pode ser definitiva ao final. De novo falta, Keltoy insiste en faltas, eu creo que xa probablemente sexa cartón amarelo pola reiteración, pero creo que volve a ser un tic, debe ser outro xogador. Aquí temos a xente da comarca do Barbanza, do Galicia Bealo Lorchos, que están celebrando o seu pase á final Shield, digamos sería a final de consolación, e punto de novo, 5-7. Ahora é unha distancia psicolóxica todavía maior, é unha distancia menos significativa porque ahora realmente Fillos está a distancia de poder gañar o partido nunha sola xogada. Moi ben, sigue o dominio do xogo a pesar de que se acurte a distancia no marcador, sigue o dominio do xogo de Keltoy. Está Ambrosio, Adrián Ambrosio xogando moi ben, está levando todo o peso, está tendo o tempo de acelerar, frenar e moi ben arropado por 3-4 xogadores no medio. Estáme gostando moito, a pesar de que son da Coruña, estáme gostando moito o xogo de Vigo. Está xogando moi intelixente, acelerando cando ten que acelerar, frenando. Por exemplo, aí estaba solo, freno. Arranca cando vea a diferencia e falta. Falta, vedes que a área é pequena, entonces a falta probablemente é fora da área. Falta de 13 metros. No, creo que marcou penalti, pode ser? Si, marcou penalti porque o xogador está, non fixo xesto oficial, pero eso. Estánse lanzando os penaltis a 13 metros, os penaltis na normativa oficial son 11 metros, é unha modificación para este torneo. Bueno, ao final as porterías difieren levemente das porterías de fútbol gaélico, que son un poquinho máis baixas, e entón pois supoño que sería unha decisión para equiparar a dificultade e que non foran os penaltis todos gol. E segundo gol de Keltoy, vanse de 5, eu creo que temos bastantes probabilidades de ter un finalista xa, porque nun formato que non levou exactamente a conta do formato de tempo das semifinais, pero non sei se están facendo a 12 minutos ou 11 minutos, pero quedarían 5 minutiños e é moi difícil remontar un partido 5 puntos en 5 minutos, pero todo pode pasar. O bonito do fútbol gaélico é o imprevisible que é gracias a ese gol de 3 puntos do que gozamos. Normalmente, se o equipo que vai por diante é capaz de manter a posesión coa soltura que está facendo
que el Toio ao final Fillos vai ou desistir ou acabar facendo faltas e ten que dar un paso adiante Fillos, porque senón se lle vai o partido. Moi ben, moi ben. Estas posesións de un minuto, realmente só é un minuto a posesión, porque probablemente despois pase algo. É moito menos posesión que o mellor que no outro caso. Pero que unha posesión dun minuto nun deporte que é tan directo fai moitísimo dano psicolóxico aos equipos. Que te ves que se che vai o tempo e que cando queres remontar non é o mesmo que che queden 5 que 3. E vai sacar Bus, Daviciño para moitos de nós, un veterano do gaélico que tamén xa está solapándose con tareas de adestrador das lavandeiras de San Simón, un equipo que se estrenou este ano na Liga e que este ano nesta Copa Galega leva trofeo, o trofeo intermediate, digamos, da competición 7x7 que houbo na competición feminina, e o levan elas despois de punto para Fillos a curta distancia a 4 puntos que se poñen. Pois sabedes que temos no fútbol gaélico nas copas teñen unha idea que creo que é moi boa e moi motivante, que se podía mesmo copiar noutros deportes, e que os que quedan entre o quinto e o octavo xogan polo Shield, digamos que sería un escudo, unha alternativa a Copa, ainda que aquí tamén é unha Copa, que é un trofeo de consolación. Pero, claro, moitas veces esos equipos síntense que están no resto da fase de grupos, están fora da súa competición, e cando entran no Shield é cando lles empeza a súa Copa realmente. Entón, cando os partidos de consolación noutros casos son os partidos da basura, aquí son os máis importantes para esos equipos de segunda, digamos, fila. E despois tamén, cando se xuntan como hoxe 10 equipos, pois créase unha competición tamén intermediate para, digamos, desenvolvemento, que neste caso tuvo bastante nivel, con un equipo de Lugo que tamén debutaba, que temos por fin nesta Copa Galega un equipo de Lugo que xa nos faltaba, para as Ártabras de Oleiros, que é un equipo vinculado á estrutura de Fillos de Breogán, e despois as gañadoras, as lavandeiras de San Simón. Nome que me encanta. Fixeron este ano un crowdfunding, toda a familia gaélica ya se axudamos porque tiñan que pagar alquiler de campos e tal, e agora son unha das plantillas máis nutridas, o sea que eu non teño dúbida de que tirarán pa diante, porque xuntan, eu creo que lles vin 20 rapazas, non sei, eso era unha barbaridade de plantel. E o tempo pasa e que el Toi sigue sendo o claro favorito, a partir das 5, final senior, digamos, ou principal non me gusta dicir principal, porque xa vos digo, é que valoramos tanto, o único que teñen é unha copa máis grande, e aí temos primeiro finalista que el Toi, pero da final senior feminina e despois a final senior masculina e entrega de trofeos. Partido en campo de césped natural de Fillos contra el Toi. Seguinte partido en campo de césped natural, Estrela contra Turón. Ampay Fillos. Semifinal 2, es masculina, Estrela contra Turón. Ampay Fillos. Campo de césped sintético. Final Shield femenino.
Campo de césped sintético, final SIL femenina, Fillas contra Lavandeiras. Ampais, Supernova. Punto de Estrela, acaba de comenzar a segunda semifinal. Xa temos o primeiro finalista, que el Toi de Vigo, e agora temos os equipos de Turonia e de Gondomar. Pode ser unha final das Rías Baixas ou pode sumarse o equipo compostelán do Estrela Vermella, un clásico tamén destas finales de Copa Galega, para estropearlles a festa aos de Pontevedra. Vamos, Estrela 1, que xa anotou un punto a paus, por encima do Longueiro. Turonia 0. Temos aí, estaba me rindo porque estaban xogadores, o dianteiro de Turonia tocando as narices ao defensa Dani Conde, ao defensa de Estrela, para descentralo realmente, pero despois xa se ríen. Coñécense da selección, coñécense de moitos torneos, e agora xa están de cháchara. Moi ben, 45, o noso saque de esquina. Escapouse o balón ao porteiro, e ao final temos a posesión de novo nos composteláns. Vai ser Couso, Iago Couso, autor da asistencia no outro evento que tivemos na última retransmisión, na Celtic Cup da selección galega. A asistencia que serviu para un gol da selección galega. 45, este balón, lembrade que é máis pesado que o de fútbol, entón levantalo desde o chan de 45 metros é difícil, pero intentouse. E aí está, outra vez, Estrela, pero quedoulle corto. Recupera Turonia. O equipo de Turonia está nesta Copa Galega, tanto na competición feminina, que xa son finalistas, como na masculina, comportándose a un nivel moi bon. Deron o salto de estar sempre entre Senior Shield a dar o paso adiante. Bueno, tamén teñen outros resultados bons, pero normalmente a dar un paso adiante a competición senior e pelexar polas finales. Temos aquí algún xogador coñecido que xa está pola Liga Irlandesa. Mete a mão como os irlandeses, non mete a mão como os galegos, pero xa estamos os galegos tamén sacando algo de callo nesas bravas mans que nos dan días como hoxe de maratón de fútbol gaélico. E Iago Couso, o balón foi fora, non foi anotación, pero
anula a árbitra a Maribí Benavides a lei da vantaxe e sinala a falta primeira no arranque da xogada, e vai na tirar Iago Couso, esta vez quere tirar desde o chan e punto. Lóxicamente agora non estaba a 45 metros e sí que chegou, e a pinguiña que decíamos xa empeza a pasar. Esa é unha frase que me gusta a min decir. Ya digo a xente do Galicia Bealo, Lorchos e Lorchas, que este ano tamén debutaron. Este ano houve un debut de equipos femeninos brutal. As rapazas do LUC de Lugo, as rapazas das Lorchas do Galicia Bealo, as rapazas de Lavandeiras de San Simón, e así tivemos 10 equipos na masculina e 10 equipos na femenina. Eso que queremos. Non queremos que unha competición teña máis que luzca, digamos, ou que loza máis que a outra, senón que queremos competicións parellas e que den espectáculo independientemente de calquera outra característica física. 2-0, o partido vexo máis decantado para o Estrela, pero realmente dame a sensación de que está máis parello que a semifinal previa, porque nun contraataque Turonia pode meter un gol perfectamente, vale? Saque de porta moi bombeado e castiga a Adri Rey. Faltas e máis faltas, pero deixou vantaxe e punto. Pode agora a árbitra decirlle: queres que pitemos a falta? Lóxicamente, porque poderían ir a gol. Faise exclusivamente con normalidade cando van a rematar o partido e necesitan o gol, pero neste caso non o necesitan, eles sumando puntos, e bueno, e se suman gol, pois máis todavía. Pois apunta que vamos ter final Vigo-Compostelana e levamos 5 minutos. Eu ainda confío que o Turonia vai dar ese paso adiante e vailles competir, pero Estrela vexo moi forte, neste comezo da segunda semifinal da Copa Galega de Fútbol Gaélico Ribeira 2025 da Asociación Galega de Fútbol Gaélico. Falta perigosa de Couso, piden disculpas, xa sabedes o que vos comentaba antes, pé cerca de dedos, vai ser falta no 100% das ocasións. Queremos coidar os nosos xogadores para que xoguen moitos anos o fútbol gaélico. E sigue Estrela con un xogo moi coral, entrando todos, está Adriano. Bueno, unha posesión, esta é a posesións de fútbol gaélico. Cando queirades saber como se xoga a posesión ao fútbol gaélico, xógase así e acábase chegando adiante. Non hai dúas estrategias moi claras no fútbol gaélico: o patadón adiante directo e a triangulación en diagonais ou en cruces. Entón, están optando por unha que moitos equipos pensan que é menos atacante, pero que é super desmoralizante, fai correr moitísimos outros xogadores e fai moitas diferencias. Saque de porta fora, saque de banda directo, e de novo Estrela que vai castigar. Adriano tira a punto, 7 puntos para Estrela, que está xogando moi ben. Moi ben. Creo que vamos ter unha final moi locida se a final porque se Turonia remonta, quere dicir que teñen capacidade para remontar un 7-0 a Estrela, entonces son un verdadeiro equipazo. E se non remontan, creo que os dous finalistas que apuntan son moi vale. Punto de Turonia, un contraataque moi bon, porque o que vos decía, se ten Turonia a capacidade de montar 3-4 contraataques e meterse no partido, eso tamén pode ser unha maneira de xogarlle a Keltoi na final. Se pasan os outros dous equipos, Keltoi e Estrela, son dous equipos que lle gusta o balón, que lle gusta pasar, e vai ser moi igualada. Estou xa anticipándome, pero é que estou nervioso agora que pude relaxarme aquí un pouquiño na transmisión,
que vos dou moitas grazas a todos os que a seguides. Por favor, comentade, facede comentarios, posicionade un pouquiño a publicacións, porque vedes que hai moito esforzo detrás. Realmente, cada vez pedímonos máis profesionalismo e cada vez damos un paso máis adiante na organización, nas retransmisións. Por favor, un like e un comentario que non costa nada. Punto de estrela. E tamén despois, se podedes publicitar que imos ter a retransmisión na Televisión de Galicia, e que por favor que se vexa que este deporte xa é coñecido, xa ten moitos seguidores, e ademais é que vai ser formato de sempre, formato non stop, non parar, xogada ataque, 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 e lucido para calquera, ainda que sexa novato no deporte como aficionado. Fora, estaba confirmando, permitidme aí, chegando ao descanso, permitidme aí 30 segundos para confirmar, temos a retransmisión en directo das finais ás 5, en canto remate a feminina será 5:40, 5:45 a masculina, e despois a entrega de trofeos 6:20, 6:30, en directo na G2, creo que se di así, G2, a televisión do deporte galego, porque sen dúbida todos os que vemos deporte galego, fútbol sala, balonmano, eu non sei cantos vin, é que xa non me poño a decir, porque se digo todos os que vin aí, todos os vemos na aplicación da Galega e na G2. Esos deportes que en moitos casos enchen pabellón, non son tan minoritarios, pero que ao mellor non teñen esa visibilización, hai que recoñecer que a Galega non la dá. Nosos do gaélico a tope coa nosa televisión. Coa xente de Imaxenium, que xa vos cambiei, xa fixen a cagada, perdón, xa fixen a cagada que vos puxen o dos xoguetes, como vos fan os outros. Nada, de Imaxenium. Unha retransmisión moi boa, estáse vendo perfectamente o campo, estáse vendo perfectamente a retransmisión e o resultado, cos dous formatos que é o que eu pedía, que se vira o formato gaélico clásico e que en certa medida podamos educarnos todos de como se suma en gaélico. Nunca pensei que iba a saber multiplicar por 3 tan rápido e facer sumas tan rápido. E bueno, descanso un minutiño e nos vemos á volta da segunda metade. Seguinte partido, campo de césped natural, ás 5 da tarde, final feminina senior, Auriense contra Turonia.
Richie, atrás. Atrás. Las bolas. Vamos, sigue. Medio. Vamos, Niño 2 aquí, Big 20.
Final da segunda semifinal masculina entre Estrela e Turonio. Seguinte partido. Gran final feminina da Copa Galega 2025 entre Ourense e Turonia. De hecho, yo cuando acabo el partido, luego me di cuenta de que era una tontería lo que estaba haciendo. Y me fui junto a la barra a empezar a picar. Mensajes.